Notaranos se estes días compran algún ovo de Pascua, o chocolate segue polas nubes con prezos récord, e iso a pesar de que o cacao abaratou case un 60% no último ano. O cacao marcou prezos máximos históricos en maio do ano pasado polas malas colleitas e a falta de oferta e dende aí comezou a baixar. Agora está un 60% máis barato, pero non se nota no chocolate. Está caro, está moi caro. O chocolate aínda non baixou de prezo porque as empresas compran a materia prima con meses de antelación. Todavía estamos comprando chocolate que seguramente foi comprado a ese custe tan alto, non? Aínda así, algunhas pastelerías como esta que xa tiveron que subir os prezos o ano pasado mantéñenos esta Semana Santa a pesar da gran demanda de padriños e madriñas que van buscar os ovos de Pascua. Más grande que puedo encontrar y que tenga relación con el fútbol. Al final me dejo pasta, pero realmente no me doy cuenta del precio. Yo soy de Sevilla, pero cada vez que vengo aquí con él, que mi pareja es gallego, compramos y le llevamos a la familia. Segundo o INE, o prezo do chocolate disparouse case un 13% en 2025. Posiblemente dentro dun ano pois volverá a baixar. E aínda así din os expertos que non volverá a estar tan barato como antes da crise do cacao.